Entendí perfeitamente a tarefa. Vou criar un roteiro de 10.000 palabras en portugués do Brasil, puro, sem marcações, sem cabeçalhos, sem indicações de cena, formatado especificamente para unha narración limpa no Eleven Labs. A historia seguirá fielmente o esqueleto do documento "A coleção do meu marido", focando no fluxo narrativo continuo para a geración de voz. Comezarei agora. O telefone tocou nun día común, un día como cualquier outro dos últimos 8 meses. O son cortou o silencio do apartamento, aquele silencio que aínda parecía pesado, aínda carregado da ausencia do Roberto. Eu atendí, sen presentir que aquele sería o último momento de normalidade da miña vida. Unha voz descoñecida, educada mas firme, veio do outro lado. "Dona Helena? Bon día. Aquí é un coleccionador de São Paulo. Comprei algúns reloxos raros de un parente seu. Gostaría de confirmar algúns dados dos documentos, principalmente do Patek Philippe." Eu congelei. A palabra "reloxos" ecoou na miña mente como un alarme. "Que reloxos? Que parente? O señor debe terse confundido", eu dixe, miña voz soando fraca. "Non teño reloxos á venda." O vendedor se chamaba Lucas. Ele insistiu. "Dice que era seu fillo. Herdou os reloxos do pai." Meu corazón parou. Lucas. Meu fillo. Unha onda de frío percorreu miña espiña. Desliguei o telefone sen me despedir, miñas pernas tremendo tanto que mal conseguí me levantar. Corrí para o cuarto, para o noso cuarto, onde o armario de madeira escura guardaba o segredo máis precioso do Roberto. Miñas mans tremían incontrolabelmente en cuanto procuraba a xave pequena e fría no fundo da gaveta de mellas dele. Aínda xeiraba a ele. Aquela mistura de sabonete e papel antigo que era a esencia do meu marido. Abrí a porta do armario e meus dedos encontraron a fechadura discreta do cofre embutido na parede. A combinación era a data de nacimento do Lucas. Roberto sempre dixe que era a data máis importante da vida dele. Un mecanismo clicou suavemente, como sempre clicara. A porta de azo pesado abriuse para revelar o vacío. Un vacío absoluto, profundo, escuro. O veludo azul que forraba o interior estaba lá, mas as 12 marcas, os 12 espazos onde repousaban os reloxios estaban vacíos. Todos eles. A colección que Roberto construíra con tanto amor durante 25 anos desaparecera. 12 reloxios suizos. A paixón de unha vida. O legado que ele soñaba deixar para os netos. Un patrimonio de 80.000 reais, evaporado. Alguén entrou no meu apartamento. Alguén pegou as chaves, abriu este cofre e roubou tudo. E só dúas persoas tiñan chave desta casa. Eu e o Lucas. Meu propio fillo. A persoa en quen eu máis confiaba no mundo. Meu nome é Helena, e esta é a historia de como descobrí que o maior ladrão non é aquele que rouba coisas, mas aquele que rouba a confianza, a memoria e o pasado. Para entender a dimensión desta traición, preciso voltar no tempo, preciso que você coñeza o Roberto, preciso que você coñeza a vida que tiñamos, o mundo que desabou non apenas con a morte dele, mas con a traición do noso único fillo. Meu nome é Helena. Teño 58 anos e fui profesora de portugués en escola pública estadual por 30 longos anos. Me aposentei há dois, non pela idade, mas pelo cansazo. Cansazo das reformas educacionais infinitas, da burocracia que engolía o tempo que debería ser dedicado ao ensino, dos relatorios intermináveis. Eu só quería paz, só quería silencio, tempo para min. E entón, 8 meses atrás, o Roberto partiu. Un infarto fulminante levou ele nunha tarde común, a 10 metros do noso predio, cando voltaba a pé do traballo. Fiquei viúva, e o silencio que eu tanto buscaba se tornou a miña prisão. Éramos casados había 32 anos. Nos coñecemos na universidade, eu no curso de letras, ele no de enxeñaría. Roberto era calmo, confiável, traballador. Non bebía, non fumaba, non traía. Era un homen de unha integridade que hoxe parece coisa de outro mundo. Enxeñeiro civil nunha construtora, ele proxectaba, deseñaba plantas, voltaba para casa cansado, mas satisfeito. Tiñamos unha vida simples e feliz. Un apartamento de tres cuartos nun predio antigo da zona leste de São Paulo. Unha chácara nos arredores, en Mairiporá, onde ele cultivaba verduras no fin de semana. Ferias anuais no litoral, Guarujá ou Ubatuba. A vida modesta e digna da clase media. E tiñamos o Lucas, noso fillo único. Tiñamos planos para máis fillos, mas non conseguiramos. Roberto sempre me consolaba. "Un fillo é bon, Elena. Toda a nosa atención é para ele." O Lucas creceu ambicioso, exixente. Sempre quis máis do que nós tiñamos para dar. Invexaba os colegas con celulares caros, roupas de marca, viaxes ao exterior. Roberto explicaba, coa paciencia que só ele tiña: "Lucas, somos unha familia normal. Traballamos duro, mas non somos ricos." A resposta do Lucas era sempre a mesma, desde a adolescencia: "Eu non vou viver como vocés, pai. Eu quero viver." Ele estudou administración, obcecado pela idea de gañar moito diñeiro. Así que se formou, abriu unha empresa de importación. Casou coa Fernanda, unha moza de familia rica. Os pais eran médicos e moraban en Higienópolis. O Lucas comprou un apartamento nun condominio fechado en Alphaville, un financiamento de 20 anos pelo banco, e vivía sob un estrés constante. O negocio era instável, as dívidas eran unha sombra permanente, e ele sempre, sempre pedía diñeiro emprestado para min. "Mãe, me empresta 500 reais? Devolvo semana que ven." Ás veces devolvía, ás veces non. O Roberto ficaba bravo. "Elena, non empresta máis. Ele precisa aprender a se virar. Precisa entender o valor do diñeiro." Mas eu non conseguía negar. Era meu fillo. Meu único fillo. Como dicer non? E entón, había a paixón do Roberto. A única paixón material que ele permitiu ter na vida. Os reloxos mecánicos suizos vintage. Non eran reloxos novos, cheios de luciñas e funcións desnecesarias. Eran reloxos antigos, con historia. Ele comezou a coleccionar aínda xoven. O primeiro foi un Omega Seamaster de 1972. Comprou con o primeiro salario. Lembro como se fose hoxe. Ele chegou en casa con os ollos brillando, como un menino. "Elena, olla! Procurei por 3 meses." Ele abriu a caixiña con cuidado reverente. Lá estaba, o Ómega, prateado, clásico. "Non é só un relojio, querida, é un mecanismo. Sen pilla, son olas, engrenaxes. É arte pura." Desde aquele día, ele compraba un relojio por ano, cuando tiña diñeiro. Ás veces non tiña, e economizaba durante meses. Viaxaba para leilois, encontraba outros coleccionadores, trocaba historias. En 25 anos coleccionou 12 reloxios: un Rolex Submariner de 1968, un Omega Seamaster de 1972, o primeiro, un Patek Philippe de 1956, un Longines dos anos 1940, e outros oito, cada un con súa personalidade, súa historia. O valor total da colección era de 80.000 reais, mas para ele non tiña prezo. Ele guardaba tudo nun cofre embutido no armario do noso cuarto. E todo sábado de mañá era o ritual sagrado. Ele tiraba os 12 reloxios, colocaba sobre a mesa da sala, verificaba o funcionamento, daba corda, limpaba con un pano macío. Ás veces, escollía un para usar o día todo. Era como unha cesta particular para ele. "Helena, iso non é só reloxio", ele explicaba, segurando o Patek Philippe na palma da man. "É historia. Ves eses arrañóis? Alguén usou iso no pulso há 50 anos. Tal vez un militar, tal vez un médico, tal vez un homen bon. Agora están comigo. Eu continúo a historia deles." Eu brincaba: "Você é como o guardián de un museo." Ele ría, un son grave e bon. "Sim, mas é o meu museu." O Lucas nunca entendeu a paixón do pai. "Pai, pra que esas tranqueiras vellas?" Ele dicía, con o desdén típico da xuventude. "Vende iso, compra un reloxio novo ou gasta en algo útil." O Roberto se fechaba. Guardaba os reloxios de volta no cofre en silencio. Depois, para min, ele dicía, con unha tristeza profunda no ollar: "Ele non entende, Helena. Acha que é só diñeiro. Mas non é diñeiro. É a miña vida. Son as miñas memorias. É o que eu vou deixar depois que partir." Eu abrazaba a ele. "Ele vai entender, Roberto, cuando crescer." Mas o Lucas nunca entendeu. O Roberto soñaba con netos. "Cuando Lucas nos der netos, vou deixar un reloxio para cada un. Para saberen que o avó os amou. Para guardaren a memoria." Cuando Sofía nasceu, nosa neta, o Roberto chorou segurando aquela bebé minúscula nos brazos. "Helena, olla, o noso sangue, a nosa continuación." Unha vez, ele mostrou a colección para a Sofía, cuando ela era pequena, con uns 4 anos. "Vovó, por que você gosta tanto deses reloxios?" "Porque cada un conta unha historia, Sofía, como un libro." Ela non entendía direito, mas escutaba, fascinada pelo brillo do ouro e do azo sob a luz. Mas había un problema. O Lucas vía a colección de outro xeito. Para ele, eran apenas 80.000 reais parados nun cofre. E eu non sabía que esa diferenza de visión custaría tan caro. A morte do Roberto foi súbita, 8 meses atrás. Ele voltaba do traballo a pé, como sempre facía. Caíu na calzada, a apenas 3 metros do noso predio. Veciños correran, chamaran o SAMU. Foi un infarto masivo. Os médicos dixeran que ele morreu antes mesmo da ambulancia chegar. Eu recibí a ligazón no traballo. Corrí para o hospital, mas xa era tarde. O Roberto xa había partido. O funeral foi simples. O Lucas axudou a organizar tudo. A Fernanda ficou con a Sofía. Velorio, misa, cemiterio. Eu estaba en choque. Non conseguía xorar. Voltei para casa e o silencio me engoliu. Era un silencio pesado, físico, que doía. Os reloxos do Roberto estaban lá, no cofre. Eu non tive coraxe de abrir por semanas. Non conseguía tocar nas coisas dele. Súas roupas aínda estaban no armario. Seu perfume aínda estaba no ar. Nos primeiros meses de viuvez, eu vivía no piloto automático. O Lucas me visitaba de vez en cuando, mas sempre apresado, sempre con problemas. "Mãe, me empresta 1000 reais? O negocio está difícil." Eu emprestaba, calada. A Fernanda era fría, distante. A Sofía era a miña única alegría. Ela viñame visitar ás veces, e súa risada enchía a casa de vida novamente. Mas o Lucas e a Fernanda brigaban moito. A tensión financeira era constante. Dívidas, o financiamento do apartamento, o estrese. 3 meses após o funeral, recebí aquele telefonema e descobrí que a dor da perda não era a pior dor que eu sentiría. Cando abrí o cofre e vi o vacío, o mundo desabou. Meu primeiro pensamento foi o Lucas. Só ele e eu tiñamos as chaves. Só ele sabía a combinación. Liguei para ele inmediatamente. Miñas mãos tremendo tanto que mal conseguí discar. "Lucas, os relógios do seu pai sumiron." Do outro lado da liña, un silencio pesado. Un silencio que confirmou tudo. "Mãe, eu posso explicar." Meu coração afundou. "Você pegou? Você pegou os relógios do seu pai?" Ele tentou justificar, a voz acelerada, cheia de pânico. "Mãe, eu precisava. Tinha dívidas. Iam executar o apartamento. Eu ia devolver, ia comprar de volta." "Eram do seu pai!" Eu gritei, uma dor dilacerante no peito. "Ele passou 25 anos construindo aquilo." "Mãe, eram só relógios. Eu preciso alimentar a minha família." Eu desliguei o telefone e chorei. Chorei pela primeira vez desde a morte do Roberto. Não foram lágrimas de saudade, mas de uma traição tão profunda que parecia ter arrancado um pedaço de mim. Comecei a investigar sozinha. Liguei de volta para o colecionador. Descobri que o Lucas tinha vendido os relógios em sites de leilão, um por um, ao longo de 3 meses. No total, conseguira R$ 65 mil. Menos do que o valor real. Os vendedores se aproveitaram do desespero dele. Senti uma náusea subir. Liguei para outros compradores. O Rolex foi vendido para um empresário em Brasília. O Patek Philippe para um colecionador aqui mesmo em São Paulo. O Omega para uma joalheria. Cada comprador confirmou. O vendedor, o Lucas, disse que os relógios eram dele, que herdara de um parente. Ele mentiu para todos. Falsificou documentos, usou o nome do pai morto. Decidi ir até o apartamento deles em Alphaville. A Fernanda atendeu a porta constrangida. "Helena, sinto muito." "Você sabia?" Eu perguntei, direto ao ponto. Ela balançou a cabeça, os olhos vermelhos. "Descobri depois. Tentei facelo devolver, mas ele já había gastado tudo. Pagou dívidas. Salvou o apartamento." "E a memória do pai dele? Isso não importaba?" Fernanda chorou. "Nós estábamos desesperados, Helena. Foi quando o Lucas apareceu. Ele tentou me abraçar. 'Me perdoa, mãe.' Eu recuei, um passo para trás que doeu mais do que qualquer palabra. "Não me toca." Ele confesou tudo. O negócio dele tinha falido. Dívidas de R$ 80 mil. O banco ia executar o apartamento. Tentou empréstimo, foi negado. Procurou agiotas, os juros eram absurdos. A única saída que viu foram os relógios do pai. Ele sabía o código do cofre. Esperou eu sair de casa. Fui visitar o túmulo do Roberto no cemitério. Entrou coa chave reserva. Levou todos os 12 relógios. Vendeu rapidamente nos sites. Pegou o diñeiro. Pagou as dívidas. Salvou a familia. Eu escutei tudo en silencio, un silencio de hielo. Depois preguntei, devagar, medindo cada palabra: "Você entrou na miña casa? Abriu o cofre do seu pai morto? Vendeu tudo que ele amaba? E não me contou?" Ele abaixou a cabeza. "Eu ia contar, depois." Ia ganhar dinheiro e comprar de volta. Eu ri. Um riso amargo e seco. Comprar de volta? Lucas. Esses relógios eram únicos. Cada um com uma história. Não se compra de volta uma história. Você destruiu 25 anos da vida do seu pai. Estava prestes a ir embora, a deixar aquela casa e nunca mais voltar, quando uma vozinha surgiu. Vovó? Era a Sofía. Tinha acordado com o barulho. Seus olhos grandes estavam sonolentos. Seu pijama de unicórnio parecia pequeno demais para tanta inocência. Vovó, por que você está chorando? Meu coração se partiu ao meio. Eu a abracei, sentindo o cheiro de xampú infantil, o calor do seu corpinho. A Fernanda se aproximou, hesitante. Helena, tem algo que você precisa saber. O verdadeiro motivo. O Lucas tentou impedir. Fernanda, não. Ela tem direito, Lucas, ela respondeu, firme. E então ela contou. A Sofía estava doente. Um tumor no cérebro, descoberto 4 meses atrás. Era benigno, mas precisava ser operado. A cirurgia era cara, 45 mil reais. Era num hospital particular com um cirurgião especialista. Pelo SUS, a fila de espera era de 8 meses. Os médicos disseram que não podiam esperar. O tumor estava crescendo, pressionando o cérebro dela. O Lucas tentou de tudo. Empréstimos, parcelamentos, nada funcionara. O único xeito foram os relóxios. Eu olhei para a Sofía, dormindo nos meus braços. Depois para o Lucas, com seu rosto marcado pelo desespero e pela culpa. Depois para a Fernanda. O mundo ficou silencioso. De um lado, os relóxios do Roberto, sua paixão, sua memória. Do outro, a vida da Sofía, minha neta, o sangue do meu sangue. O que o Roberto teria escolhido? Naquele momento, eu precisei fazer a escolha mais difícil da minha vida. E eu ainda não sei se fiz certo. Passei a semana seguinte num estado de torpor. Tinha o direito de denunciar o Lucas por roubo, por falsificación. Podia processá-lo. Podia cortar relaciones para sempre. Mas a Sofía? A Sofía era inocente. O Roberto amava a Sofía mais do que tudo. O que ele faria no meu lugar? Consultei um advogado. Expliquei a situación. Ele foi direto. Dona Helena, a senhora tem um caso forte. Pode recuperar alguns relógios. Processar seu filho por apropiación indébita. E se eu não processar? Perguntei. Então a senhora perde os relógios para sempre. A pergunta ecoou na minha mente. Já perdi o Roberto. Vou perder a minha neta também? Decidi tentar um caminho diferente. Não processaria o Lucas, mas tentaria negociar com os compradores. Liguei para o colecionador que comprou o Patek Philippe. Expliquei a situación, a história do Roberto, a traição do Lucas. Ele foi gentil, mas firme. Sinto muito, dona Helena. Realmente é uma história triste. Mas eu paguei um preço justo pelo relógio. Não posso devolver sem um reembolso. Eu não tinha o dinheiro. Tentei com outros compradores. Alguns foram solidários, mas mantiveram sua posición. Pagamos, agora é nosso. O empresário de Brasília que comprou o Rolex foi cruel. Seu filho vendeu. Problema seu. O relógio é meu. Consegui recuperar apenas um. Um joalheiro de Perdizes, um senhor idoso que comprou o Omega Seamaster, o primeiro relógio do Roberto. Quando eu lhe contei a história, ele ficou em silêncio por um longo tempo. Era o relógio do primeiro salário dele? Ele perguntou, sua voz suave. Sim. Ele suspirou. Leve. Não consigo ficar com isso sabendo da história. Não tem preço que pague uma memória dessas. Eu chorei, agradeci. Saí dali com o Omega na bolsa. Un peso e un alivio ao mesmo tempo. Era apenas un, mas era o primeiro. Era o comezo de tudo. Levei o reloxo até o apartamento do Lucas. Eles estaban tensos, esperando miña decisión. Coloquei o Omega sobre a mesa da sala. Conseguí recuperar un. O primeiro reloxo do seu pai. O resto, perdido para sempre. O Lucas chorou, chorou como eu nunca o tiña visto chorar. "Mãe, me perdoa. Eu sei que destruí tudo. Mas a Sofía está viva. A cirurxía deu certo. Ela está curada." Eu ollei para ele, para o meu fillo, un homen quebrado pela propia escolla. "Lucas, você roubou a memoria do seu pai, mas salvou a vida da súa filla. Eu non sei se te perdoo, mas sei que seu pai talvez perdoase." 6 meses se pasaron. A Sofía se recuperou totalmente. Os médicos dixeron que non había recidiva, o tumor non voltaría. Ela voltou para a escola, para a vida normal. O Lucas e a Fernanda non se divorciaron. A crise, paradoxalmente, os aproximou. O Lucas abandonou a empresa falida. Encontrou un emprego modesto como enxeñeiro nunha construtora, como o pai. Ele non soña máis con diñeiro grande. Só traballa, volta para casa, abraza a filla e a esposa. E iso é suficiente. Eles venderan o apartamento grande en Alphaville, pagaran o financiamento e compraran un apartamento simples perto de min, aquí, na zona leste. Tres cuartos nun predio antigo, como o Roberto e eu vivíamos. Agora nos vemos todos os días. A Sofía ven para a miña casa depois da escola. Eu axudo con a lición, fazo o xantar, conto historias sobre o avó, mostro fotos, fotos do Roberto con os reloxios, do Roberto no traballo, do Roberto con o Lucas bebé. Un día, a Sofía me preguntou: "Vovó, você vendeu mesmo todos os reloxios do vovó?" "Cuase todos, querida. Guardei un." "Cual?" Mostrei o ómega no meu pulso. "É bonito", ela dise, tocando no mostrador con o dediño. "Sim, seu avó amaba moito este. Cando eu crecer, você me dá?" Sorrí, sentindo un nó na garganta. "Com certeza, minha filha, será sua herança." "Obrigada, vovó." E ela me abraçou. O Lucas aparece às vezes. Sentamos na cozinha, tomamos café em silêncio. Não precisamos de palavras. Uma vez ele disse de cabeça baixa: "Mãe, me perdoa. Eu destruí a coleção do pai." Eu balancei a cabeça. "Você salvou a sua filha. Isso é mais importante." "Mas o papai colecionou por 25 anos." "Lucas, seu pai amava a coleção, mas amava você e a Sofia mais ainda. Ele faria a mesma coisa que você." Ele ficou em silêncio, processando. "Você acha mesmo?" "Eu sei." Ele me abraçou. Um abraço forte de reconciliação. "Obrigado, mãe, por tudo." Há coisas na vida que não podem ser recuperadas. Relógios, tempo, memórias, mas há algo mais importante: família e perdão. Hoje, um ano depois, vivo sozinha no meu apartamento pequeno. Mas não me sinto mais sozinha. A Sofia vem todo dia. O Lucas e a Fernanda vêm toda semana. Temos jantares em família, uma nova tradição. Ao invés de uma coleção de relógios, tenho uma coleção de memórias, momentos juntos, risadas, calor. É mais valioso que qualquer relógio. Às vezes, olho para o ômega no meu pulso. O único que sobrou da coleção do Roberto. E entendo. Não traí a memória dele. Apenas escolhi o que era mais importante. A vida da nossa neta. O Roberto entendería, aprobaría, porque ele amaba a Sofía tanto quanto eu. Un mes atrás o colecionador ligou de novo. "Dona Helena, descobrí algo. O empresario de Brasilia que comprou o Rolex está vendendo en leilão por R$ 8.000. Quer que eu tente comprar para você?" Pensei: R$ 8.000. Eu tinha esse dinheiro. Podía recomprar o Rolex, mas para qué? A coleção ya estaba vendida. O pasado tinha ficado para trás. "Não, obrigada. Deixe ele vender." "Tem certeza?" "Sim, não preciso mais desses relógios." Desliguei. E senti um alívio, uma leveza que não sentia há muito tempo. Estaba libre, libre do pasado, das promessas que não podía cumprir. Agora vivo para min e para a miña familia. Anteontem, a Sofía me perguntou: "Vovó, você fica triste por ter vendido os relógios do vovô?" Pensei bem antes de responder. "Sabe, Sofía, às vezes fico. Seu avô amaba muito eles. Eu também amaba vê-lo limpar, dar corda, contar sobre cada um." "Então por que vendeu?" Acariciei o cabelo dela. "Porque você é mais importante. Você está viva. Relógios são só coisas. Elas não abrazam. Não dicen 'eu te amo'. Não ficam ao seu lado. Você pode. E isso não tem preço." Ela me abraçou. "Eu te amo, vovó." "Eu também te amo, querida." À noite sento na varanda e olho o pôr do sol. O ômega do Roberto está no meu pulso. Tique-taque, tique-taque. O ritmo é calmo, constante. Como se o tempo tivesse parado. Fechei os olhos e ouvi a voz do Roberto, clara, como se ele estivesse ao meu lado. "Helena, você fez certo. Fez tudo certo." Eu sorri. "Obrigada, Roberto." O relógio continuou. Tique-taque, tique-taque. E eu entendi a verdade mais simples. O tempo não para. O pasado não volta. Mas você pode guardar o que há de mais importante. O amor. Amor pela familia, pelos filhos, pelos netos. E isso é suficiente. Se você está ouvindo esta historia e se reconhece nela, saiba. Às vezes soltar o pasado não é uma traição. É um ato de amor. Amor por quem está ao seu lado, por quem está vivo, por quem precisa de você. O pasado não volta, mas o futuro pode mudar. E eu mudei. Salvei a miña neta. Perdoei o meu filho. Mantive a miña familia unida. E isso é a melhor coisa que eu poderia ter feito. E você? O que faria no meu lugar? Perdoaria seu filho por algo assim? Ou há coisas imperdoáveis mesmo em família? Escreva nos comentários. Quero muito saber a sua opinião. Obrigada por ouvir a minha história. Cuide-se e cuide dos seus, porque isso é tudo que realmente importa.